Boa tarde a todas e todos e benvidos a esta derradeira charla do ciclo de Cultura Científica Tecnoloxía con Sentidiño. Para rematar este ciclo, para rematar a edición deste curso escolar, temos con nos a Luís Sánchez Santos, que é pediatra de atención primaria, ten unha longa traxectoria en diversas sociedades científicas, médicas e pediátricas especialmente, ademais de ter traballado no ámbito das urxencias sanitarias en 061. Luís, ademais, ten colaborado coa Consellería de Educación con anterioridade en programas que son tan relevantes e tan queridos por todos como RCP na aula, ese programa que nos achega a aprendizaxe da abordaxe do soporte vital básico para todos os nenos e nenas de secundaria en Galicia e que o decimos con orgullos que participamos no desenvolvemento de ese programa, ten salvado numerosas vidas no noso país. Luís agora mesmo está traballando, insisto, en atención primaria, é un pediatra de primeira liña e vainos a falar de como conxugar estes dous aspectos que a veces parecen, por lo menos no debate público, enfrentados, como poderían ser a tecnoloxía e a saúde infanto-xuvenil. Sen máis, doulle a benvida a Luís, con noso agradecemento por contar con el para pechar con ese broche de ouro este ciclo de cultura científica e convido a subir ao escenario. Sempre adoitan contar que falar de último habitualmente é unha pelexa, sobre todo no contexto do ámbito musical, e de feito unha anécdota bastante coñecida porque foi obxecto dunha parte da película Great Balls of Fire, na que nos primeiros momentos da carreira musical de Jerry Lee Lewis, despois de haber publicado o primeiro disco, no circuito de concertos que facían polo Medio Oeste estaban rotando con Buddy Holly e Chuck Berry. A Jerry Lee Lewis, o seu axente, díxolle que iba, en lugar de pechar a actuación dos tres, iba a ir de segundo. Este é un home moi vehemente e salvaxe, se pode utilizar esa expresión, salvaxe polo menos para o uso do aquel tempo, non? Entón, non se lle ocorreu outra mellor idea que chegar, salir ao escenario, ao piano no que interpretaba Great Balls of Fire, coller e prenderlle lume directamente. Prendeulle lume ao piano, empezou a tocar, e cando rematou, tiña que entrar Chuck Berry e lle dixo: ora, tócate a ti tocar aí e pechar a actuación, fai no mellor camiño. Eu estiven revisando as presentacións que fixeron a xente que me antecedeu neste ciclo de conferencias, gracias a que Fátima mandoume os enlaces ao canal de YouTube onde están subidas as presentacións, e tiven a oportunidade de ver a de José César Perales e a de Héctor Martín Ruiz. Entón, non sei quen son eu agora pechando despois de que tocaran Jerry Lewis e Buddy Holly. Espero que non vos deu fraudar. Entón, veredes agora que, espero que vaya ben a cousa, ben, perfecto. Para mí esta diapositiva é moi importante. Fátima presentoume como un pediatra de atención primaria, que é o meu quehacer diario, a eso me dedico, o meu afán diario, traballo no Centro de Saúde de Conxo, de momento estamos fora do psiquiátrico, co tempo non sei onde acabaremos. He traballado, ao largo da miña vida profesional, he traballado fundamentalmente en atención primaria e tamén no Sistema de Emerxencias de Galicia en calidade de xefe de docencia investigador. No tempo en que estive traballando no 061, como lle chamamos cariñosamente en Galicia, tive a oportunidade de coñecer a Fátima. Entre a súa alma de emergencista, por ter traballado no seu momento na Cruz Vermella, unha mente dedicada á toma de decisións, ese é o negocio dos médicos, tomar decisións. Se coñecedes médicos que non tomen decisións, estades falando, independentemente da súa profesión, de outra dedicación. Se non tomas decisión, non pode ser un médico. Outra cousa é que a decisión sexa mellor ou peor, pero nunca debes huir da toma de decisións. Bueno, pois empatizamos ben. Empatizamos, conectamos e conseguimos desplegar un programa que hasta aquel momento estaba confinado na provincia de Lugo, RCP na aula, en toda Galicia. Non só eso, despois conseguina meter en determinados sitios onde a experiencia xa non foi tan satisfactoria, non por ningún dos dous, pero sempre he estado a dispor
de facer proxectos en común, Entón, cando ela me ofreceu vir a falar de tecnoloxía e saúde infanto-juvenil, que é un tema amplio, complexo, que ora está no escaparate, non? Está no escaparate, obxecto de moita alarma polos medios de comunicación. Eu non lle podía decir que non. Non lle podía decir que non porque teño unha débeda de empatía e de afecto. Entón, tanto a ela como ao equipo da Consellería sempre hemos tido esa relación e creo que de ser ben nacidos ser agradecidos. Ao largo da miña carreira profesional, xa vedes que estou sendo un pouco prolongado nesta primeira diapositiva, pero é importante porque isto vai definir un pouco o tono da intervención. He sido, ou son, profesor de alumnos de pregrado na Universidade de Santiago, profesor tamén de posgrado de residentes, e despois me he dedicado á formación médica continuada con peores ou mellores resultados, pero con moita intensidade. O que non son, en ningún caso, é educador ni psicólogo. Entón, o meu prisma está baseado no punto de vista de un pediatra asistencial. Para mí é moi fácil decir o que me dedico. Eu dedícome a ver nenos. 3 palabras. Eu me dedico a ver nenos. Nada máis, nin máis nin menos. Pero aparte deso, teño sempre tido un pouquiño de, como apareceu o inspector Gadget, un pouquiño de querencia a tecnoloxía. Cando aquela conferencia de Steve Jobs presentando o iPad no ano 2010, se non lembro mal, en aquel momento o iPad non estaba disponible no mercado español, pero eu encontrei unha tenda en Estados Unidos que o mandaba internacionalmente. Miña filla María, tiña en aquel momento 11 anos. Entón dixen, vou a xogar con María para que ela facer tracking de como vai chegando o aparello a España. Non sei se fixen ben poñendo a María con un tracking para que ela entrara en internet, chegar ao iPad a casa, pero dos o pasamos moi ben, a ver se estaba nun barco, se estaba nun avión ou onde estaba. Sempre hemos vivido rodeados da tecnoloxía. E a tecnoloxía, como veremos na seguinte parte da presentación, nos ha cambiado o mundo en líneas xerais para ben, independentemente de que teña riscos ou non que os ten. Na primeira parte da presentación vou intentar pintar, baixo esa prisma que vos decía, de pediatra de atención primaria, como ha cambiado o mundo, pero iso podedes saber vos máis que a min. Na segunda parte falaremos de como está a día de hoxe, polo menos unhas pinceladas de como está a día de hoxe a tecnoloxía na asistencia sanitaria. Non é o mesmo asistencia sanitaria que salud. Despois falaremos de como os médicos intentamos obter evidencias científicas. Veredes que é todo moi bonito nos medios de comunicación, pero moito menos bonito na realidade. E despois como podemos intentar entrecruzar a asistencia, a tecnoloxía e as evidencias para sacar algunha conclusión e a onde nos levan esas conclusións, se es que hai algunha que se poida sacar. Perdoade se de vez en cando miro o reloxo, pero como decía, non sei se vos gusta o cine, pero Daniel Day-Lewis é un excepcional actor. E a película Lincoln, dirixida por Steven Spielberg, podeche gustar máis ou non, pero ten unha frase que me encanta, que son tan vago que cando empezo a falar cóstame parar. Entón, igual me paso de tempo, espero que non. Vos decía que vamos a analizar tecnoloxía, saúde e evidencias, verdad? Entón, o dato ten que estar sempre por diante da percepción ou do relato, se queredes decir. Fixadevos, aquí na esquerda da miña espalda, a miña esquerda, tedes a portada dun libro. O libro chamase Factfulness, está escrito por un profesor da Universidade de Karolinska, que é Hans Rosling. O ano pasado, volvendo do Congreso Nacional de Pediatría en Granada, tivemos un retraso de 3 horas no aeroporto, e tive a oportunidade, porque presentoume unha compañeira de Barcelona, unha boa amiga, chamase Dolores Canadell, presentoume aquí que Basat. Non sei se vos estades no mundo isto, no tempo das pandemias estábamos todos, verdad, así encerrados na casa, vindo información. Quique Basat era un dos que salía con moita frecuencia no telediario. Quique é un pediatra investigador que fai investigación en África, no oeste de África, é unha persona de conversación fácil, moi amena, moi empática, é un investigador espectacular. Entón, eu trasladeille a miña visión catastrofista, 3 horas dan pa moito, unha visión catastrofística do mundo. Eu, ca mellor das súas sonrisas, dixome, tes que ler o libro Factfulness, de Hans Rosling. E claro, cando ti empezas a ler Factfulness, e non fai falta que o lexades, se coñecedes TED.com,
ao repositorio de charlas, podes buscar factfulness.com, son 15 minutos, seguro que os vades aproveitar a fondo, moito mellor que ver 30 vídeos de TikTok, shorts de YouTube ou o que queirades. Bueno, entón descubres que a túa percepción do mundo é bastante distinta que a realidade, cando miras os datos. E a outro lado da pantalla, aquí, detrás da miña dereita, tedes unha frase feita en relación cas bicis eléctricas, verdad? Isto dice moitos biciciclistas pulmonares. Por certo, chamarlle a un ciclista que non utiliza bici eléctrica pulmonar é decir que os que vamos en bici eléctrica non temos pulmón. Anda carallo, perdón. Ben, vos puxen detrás dúas capturas de pantalla do meu Strava. Se coñecedes Strava, facedes deporte, todo eso, sabedes que Strava é como a red social dos deportistas. Máis para ciclistas, menos para corredores, paseantes, palistas, etc. Mira, na parte de arriba aparece unha subida que fixemos en maio que é os tres da Barbanza. Os que xa desde por alá, subimos en Xeiroite e a Curota nunha mañán. Foron 62 km, 2.000 metros de desnivel acumulado, e podes decir, bueno, pero se tes moita batería, date a batería para todo o día, ainda que aí poña que a frecuencia cardíaca media foi de 145 e a máxima de 170. Eu cheguei bastante cansado, vos lo aseguro. Pero para aqueles que consideren que foi gracias á batería, frecuencia cardíaca independiente, pero podría ser o Correcaminos, non? Que vai rápido a todas partes, vos puxen abaixo outra máis de cando fixemos o Camiño de Santiago desde Francia, no setembro do pasado 2022, que foi a etapa entre Logroño e Burgos, 130 kilómetros. E aí, como non gestiones ben a batería, é imposible que chegue, o sea, tens que poñer moito da túa parte. Entón, sí, bici eléctrica, sí, pero te esforzas ou non dependendo de ti. O sea, a clave non é a tecnoloxía, senón o uso que faz dela. O uso que faz dela. Este é un concepto fundamental. Volveremos sobre este tema. As cousas cambian. Vos decía que íbamos a falar de como ha cambiado o mundo, non? É unha película maravillosa dirixida por David Mamet, que non pode querer a Don Amech, que é o protagonista principal, junto con John Manteña, tedes aí a carátula, e as fotos son Portosín. Portosín, no anos 80, antes de facer os recheos que suceron en todos os portos de Galicia, anos 80, máis ou menos, cando a praia do centro do pueblo, que a vedes que está no medio da foto de arriba, aí, pois, a familia da miña muller ten unha casa e salías directamente á praia, non? Eu coñecín a Portosín xa cando é a foto de abaixo a esquerda. Urbanizada, con náutico, bla, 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 pero para min gústame moito menos. Seguramente a xente que vive ali, que ahora xa pode entrar por unha carretera para o aeroporto, pensa outra cousa. As cousas cambian, gusteche ou non. Outro concepto importante. En outro lado da pantalla temos SMS, que o primeiro SMS se mandou ao mercado a rede, o 3 de decembro de 92. E WhatsApp estuvo a disposición no 2009. O SMS estivo aí peleando por se impoñer durante 20 anos. E WhatsApp en 2 anos estaba absolutamente generalizado. Por que explotou? Non necesita red de telefonía móvil, é gratuito. E ten un residente que é o teléfono móvil. En canto as tres cosas se combinaron, eso explotou. E cambiou a forma de comunicarnos, verdad? Notas de voz, emoticonos, todo o mundo mirando a pantalla, mira, le está mirando ela ahora mismo. E WhatsApp cambiou a modo de comunicarse das persoas. As cousas cambian. Este é un exemplo que vos trouxen para que vexades en como ás veces unha técnica pode cambiar a aplicación dunha tecnoloxía. Fijadevos, a foto que tedes aí é unha captura da pantalla dun aparello que se chama Lucas. Entre os emergencistas, chamámolo Machaca. É un cardiocompresor automático. Ese aparello saleu ao mercado no ano 2012 co obxectivo de axudar aos pacientes que sofren unha parada cardiorrespiratoria a poder chegar vivos ao hospital, ou sea, recuperar o pulso central, metelos nunha ambulancia e leválos ao hospital. Ese estudio, que foi publicado na revista que tedes aí abaixo, foi frustrante para os fabricantes do Lucas, porque non melloraba o que facía o humano reanimando. Entón, o Lucas quedou ali en algún servicio de emerxencias, pero non se xeneralizou. Sin embargo, fai 3 anos, a técnica de membrana de oxigenación extracorpórea se estendeu por todo o mundo. Entón, agora, cando unha persona nova que non ten antecedentes de risco importante e ten boa esperanza de vida antes da parada, ten unha parada na calle e non consigue recuperarse, se lle pode trasladar co Lucas posto ao hospital para que lle poñan o que se chama ECMO para darlle unha oportunidade máis de vida. Unha técnica se desarrolla nun sitio, a tecnoloxía explota, as cousas cambian.
E, por último, que isto é sobrecogedor. E hai moito detrás desta foto. Este é o tratamento da COVID para os pacientes ingresados con data 19 de abril de 2020. Se poñían tocilizumab, que é un fármaco de alto impacto, se ponía un antiviral, se ponía cloroquina, hacíamos o que podíamos, nos equivocábamos todos os días intentando axudar. Que foi o que cambiou de eso? A toma paracetamol, vete para casa, que é o que facemos agora. Pois cambiou a tecnoloxía, todo eso cambiou gracias á tecnoloxía. Por qué? Porque podemos cruzar datos e estamos conectados. Podemos secuenciar o genoma do COVID en febrero de 2020, primer caso o 10 de decembro de 2019, e se puso unha vacuna no mercado 9 días antes de cumprir o ano do primeiro caso, a primeiros de decembro de 2020. Si a población diana da COVID, que foi toda a población do mundo, houbera tido o diezmo da población da mal chamada gripe española o de 1920 e pico, houberan morto 800 millóns de personas. 800 millóns de personas. Todo isto ha sido, pode ser máis antivacunas, pode ser o que queira ser. Pero os datos son os que son. Todo isto foi gracias á tecnoloxía, entre cruzamento, procesado de datos e demais. Bien, pois agora vamos a ver todas estas ideas, non? Un poquinho dispersas, aplicadas á asistencia sanitaria ósea. A primeira foto, seguro que estades fartos de oír falar, alo menos, do Da Vinci, verdad? Vos sona vos a todos. O Da Vinci é un robot que fai ciruxía controlada na que, non sei se vistedes algunha vez algún, pero eu tive a oportunidade de manipular xa fai bastantes anos en Badajoz, e claro, eu son torpe, pero torpe, ti non conoces a un torpe hasta que me conoces a min. Entón, se eu vos tivera... Mira, vos conto unha anécdota. Cando escollín a Plaza do Mir, eu quería ser cardiólogo, son pediatra, recordade. Quería ser cardiólogo e o ano anterior ao meu, no Mir, se había escollido a última plaza en Galicia en torno ao número 1000. Eu tiña un número por debaixo, confiaba en poder coller cardioloxía en Galicia, además quería facela en Galicia porque teña afectos nese momento, se sabedes como vai a vida. Non quedaba. Entón, dixen, e ora que fago? Bueno, pois neurociruxía. O primeiro que me viño á cabeza é neurociruxía. Entón, dixen, neurociruxía no Hospital Clínico de Santiago. Naquel momento as plazas eran como un pool xeral e despois te decían a que hospital tiñas que ir. En canto eu dixen neurociruxía, me dixeron, non, tes que facelo en Barcelona. Incumplía unha das partes de acondicionamento e non escollín, por fortuna, para os pacientes. Ou se podría ter a clínica Quasimodo de todos os pacientes de Santiago aí con secuelas por culpa da miña ciruxía. Ben, pero estou seguro que ningún de vos querría ser o paciente da foto da dereita, verdad? Sendo operado os ciruxáns e enfermería sin guantes, sin lavado de mans previas, diante dos estudiantes que poden estar fumando o que queiran. Penso que para os pacientes e para os profesionais este desenvolvemento tecnolóxico ha aportado algunha cousa que outra. E ás veces falaba Héctor na charla que me enviou Fátima, falaba de que non debes innovar se vas a seguir facendo o mesmo que facías antes. É certo. De feito, o concepto de innovación se pode definir de moitas maneiras, pero é facer o que facías antes de outra maneira, non da mesma maneira. A receta electrónica. Inicialmente era unha maneira de evitar que viñades a vernos. Se en lugar de ter que vir a por unha receta cada semana ou cada mes, eu podía facer para os tratamentos crónicos para 12 meses, vos evitaba como mínimo 12 visitas. E a min escribir 12 veces a mesma receta. Pero ti, cando metes esa información dentro de un repositorio ou de un almacén de datos, empezas a entrecruzar, xa podes saber máis cousas, podes saber se despois de darte un fármaco, o día anterior estiveches no PAC, ou estiveches en urgencias dun hospital, ou 3 días despois che viron porque tiñas unhas ronchas, e cando procesemos, non é o momento por ahora, toda esa información de forma correcta o metamos nunha caja negra para que faga o que considere con ela, falaremos un poquinho máis adiante deso, os datos explotan e poden aportar estar cerca do que se chama, non por este motivo, sino por outro concepto, a medicina personalizada. É dicir, a Luís non lle des este fármaco, sobre todo se especialmente nos últimos 15 días tomou este outro, porque lle pode pasar isto. Cando podamos cruzar esa información, estaremos cerca de eso. O sea, podemos aportar moito valor ao paciente.
Seguro non sei o perfil de cada un, o perfil das persoas que están do outro lado do vídeo, na rede, en directo, os que vayan a ver despois, pero Machine Learning é unha maneira de decir en inglés aprendizaje automático. Estou seguro que todos, en maior ou menor, utilizades algún traductor, sexa o de Google, DeepL ou calquer outro, pero non sei se sabedes que esos traductores non saben falar idiomas. Sin embargo, son capaces de traducir prácticamente a totalidade dos idiomas do mundo. Por qué? Porque buscan conexións, buscan patrones, non aprenden por reglas, aprenden por patrones. Entón, se ti atopas, é unha frase que dice un neurólogo de Madrid, "Thank you for inviting me to the meeting", e eso en internet aparece "Gracias por invitarme á reunión", debe ser que unha cousa quere decir a outra. E canto máis se usa, máis millora. Pero ti non necesitas que a máquina sexa perfecta. O que necesitas é que funcione mellor que a ti. Entón, a usarás. E canto máis a uses, máis vai mellorar. Mirade ao lado esquerdo da pantalla, da miña esquerda, é dicir, alá, na miña dereita, perdón, o retinógrafo. No 2016 empeza a haber algunha noticia na prensa, desto fai 8 anos, imagina onde estamos ahora, de que un retinógrafo con unha inteligencia artificial podía diagnosticar mellor un fondo de ollo que un oftalmólogo experto. No ano 18, a FDA, Food and Drug Administration, a axencia norteamericana que autoriza a comercialización de electromedicina e máis fármacos, autoriza o uso dos retinógrafos con inteligencia artificial con fines diagnósticos e de toma de decisións. Xa o fan mellor que a nós. Ano 18, han pasado 6 anos, insisto, imagínate como estará ahora. Pero ahora o sorprendente ven ahora. Se ti colles a un oftalmólogo calquera, eu teño algún amigo que outro, e lle enseñas unha retinografía e lle dices, mira, a persoa que fixo esta retinografía era home ou muller? Ti flipas, non podo contestarche. Pois o retinógrafo acerta no 97% dos casos. É dicir, ve cousas que nós non vemos, ve patróns, sempre claro que sepa que toda a información que ten previamente era home ou muller. E agora esta publicación de atrás, xa parece que é mellor que os cardiólogos tamén, para, baseado en retinografía, establecer e estratificar o risco cardiovascular. Eu non sei que lugar nos vai quedar aos médicos en 20 anos, non o sei, pero seguro que a práctica médica vai cambiar moito, seguro que sí. Xa está cambiando, moitas veces non o sabemos. En moitos hospitais, as placas normales as informa a inteligencia artificial, por exemplo. Bien, entón, a tecnoloxía cambia o mundo. Bueno, se me de seguido estades de acordo comigo hasta ahora, non? A tecnoloxía está cambiando o mundo, sin ninguna duda. Cambia a maneira de comunicarse. E as persoas cambian con ela. Non sabemos se causa ou efecto. A tecnoloxía está presente na asistencia sanitaria. A tecnoloxía, hai dúas cousas que han cambiado o pronóstico, ou que han mellorado especialmente a supervivencia do ser humano, non? Uno é a potabilidade da auga e dous as vacunas. O resto pasábamos por ali, nos despois os médicos aportamos pouca cousa, pero os dous grandes hitos son agua potable e vacunas, non? Pero como podemos saber se iso é así? Como buscamos evidencia? Recordade que ao principio decíamos datos en lugar de relato, non? Como podemos saber se o que estamos facendo o facemos baseado en evidencias e non en impresións ou en opinións máis ou menos formadas e con boa intención do mundo? Fíjate, vos poño a dereita outra vez máis as dúas imaxes que poñemos ao principio do SMS máis do WhatsApp. E pensade que aí hai unha diferencia de tempo de 18 anos, verdade? Bastante, de un frente a outro, porque primeiro houve que aparecer o iPhone, tuvo que aprender a conectividade de internet, tuvo que aparecer teclado táctil, houve que facer moito desenvolvemento antes de poder desenvolver a ferramenta que hoxe coñecemos como WhatsApp. Bueno, pois a obtención de evidencias en ciencia médica e en moitas outras ciencias tamén require todo este procedimento. Entón, cando ti hoxe evalúas unha tecnoloxía, xa non son os tempos do SMS, é posible que cando teñas os datos, a tecnoloxía xa este obsoleta. Entón, non sabes moi ben para que a avaliaches. Cando poden cambiar este perfil de tempo? Pois fijadevos, cando foi a COVID,
que a necesidade de sacar unha vacuna ao mercado para poder controlar a pandemia, todos estes tempos se acortaron de forma espectacular. Pero, insisto unha vez máis, se acortaron porque a capacidade de computación e a interconectividade dos sistemas e as fabricantes as empresas fabricantes de vacunas ben financiadas, máis que ben financiadas, todo hai que dicilo, estiveron dispostos a colaborar. Pero isto que en teoría hubieran sido casi 20 anos, sucedeu en 356 días. 356 días. Poño ese exemplo, insisto, un pode estar máis ou menos de acordo que as vacunas, non vacunas, pero os datos son os que son. E fijadevos, ademais, como é difícil, xa non polos tempos, sino como pode ser chegar é difícil obter evidencias na práctica clínica diaria. Todo seguro que sabedes o que é unha parada cardíaca, non? Sale con certa frecuencia perdón por estar falando moitas veces de emergencias, pero cheguei hasta aquí en parte por eso. Entón, en Soporte Vital, RCP, máis todo o demás, publícanse as recomendacións das sociedades científicas cada 5 anos. Para poder facer esas recomendacións, se revisa, según o método GRADE, un método bastante exixente, a evidencia disponible, publicada nos 5 anos previos. Entón, parece perfecto. Eu miro que se escribiu, miro se é de calidade, actualizo as recomendacións. Fantástico. Pero empezamos a preguntar cousiñas. Por exemplo, canto tarda o servicio, pois non sei, o PAC de Padrón, en implementar as novas guías desde que se publican? O 061 de Galicia, o 061 de Castilla-La Mancha, me seguides? E canto tardan unha vez que implementaron as novas normas en publicalas e comunicalas á sociedade científica? Pois pasan casi ano e medio. Entonces, cando ti estás analizando ese período de 5 anos, que é o que analizas? Publicacións feitas cas normas do 2010 e publicacións feitas cas normas de 2015. Entón, a consistencia dos datos empeza a disminuir. Sí? Ben, o exemplo da adrenalina, prometo vos falar do que vin a falar algún momento. A adrenalina é un fármaco básico en aquelas paradas en las que non hai que aplicar o desfibrilador, o fármaco básico. Pero sempre pensábamos que non había evidencia de que mellorara o pronóstico. Ti, cando atendes unha parada, o teu objetivo final é devolver ao paciente, á familia, e que o recoñeza. É dicir, que quede con boa función cerebral e as mínimas secuelas posibles. Sabíamos que levábamos máis xente viva ao hospital, pero non que mellorar a supervivencia alta hospitalaria con boa función cerebral. Ben, eses eran os datos. Entón, nos decía, hai que seguir utilizando a adrenalina, porque o dicen os expertos. Pero cando se empezou a alimentar a bestia ordenador, con todos os datos dos japoneses, que teñen unha base de datos espectacular, o que hemos visto é que naquelas paradas que son presenciadas, se a mí me pasa ahora e vos estades aquí, me poñedes adrenalina, miña parada si mellora a supervivencia alta hospitalaria con boa función cerebral. Sin embargo, se me atopades dentro de 10 minutos, non xa estaría morto 5 minutos despois, igual non. Hemos sido capaces de buscar patróns donde antes non éramos capaces de obtelos. Entón, hoxe por hoxe, a adrenalina, cando tes unha parada cardíaca na que non hai que usar o desfibrilador, se dice poña canto antes que ninguna outra cousa, para cortar o tempo desde a parada hasta o fármaco efectivo. Eso hemos sabido, gracias unha vez máis, a computación, tecnoloxía e todo isto. Ben, entón, tecnoloxía, o mundo cambia, nos guste ou non, a tecnoloxía cambia o mundo, está cambiando a forma de facer a práctica clínica, a súa vez, eso hai que combinalo ca dificultade de obter evidencias que non sempre é fácil de obter, porque no caso da parada cardíaca, por exemplo, intervene moita xente, pode intervenir Protección Civil, pode intervir Fátima cando estaba na Cruz Vermella, pode intervenir o centro de saúde, pode intervenir despois o 061, urxencias do hospital e cuidados intensivos, non? Toda esa xente hai que coordiñala ben, os seus resultados son moi variables, non? Pero, además, se pensamos nun ensaio clínico FETEN, que se analice un fármaco nunha enfermedade perfectamente definida por parámetros biológicos, temos a diferencia de que, a mí me gusta chamarlle a isto un nombre dunha peli de David Trueba, que é a vida mancha. Por qué? Porque desde los resultados del RCT, Randomized Control Trial, hasta los de la vida real, se estima que a forza do impacto pasa de 10 no tubo de ensayo, é dicir, no ensayo clínico, a 3 na vida real. Por qué? Porque a xente sale do ensaio clínico, despois va, toma un viño,
toma unha cerveza xa non ten a dieta controlada, se fora un tema de dieta. Entón é moi difícil obter evidencias, pero moi, moi difícil. Entón temos unha situación donde nos hemos acostumbrado a ir a expresión evidencia científica como se forase decir unha conversación, vou decir de cuñados, con perdón, eu son un experto, ti non o eres, pero cando rascas na evidencia ves a dificultade de que esa evidencia seña consistente. E agora vamos a trasladar todo isto ao ámbito da saúde mental. Estamos nunha situación onde ás veces sempre nos hemos plantexado desde pediatría, non? Desde pediatría si debemos facer unha búsqueda activa de problemas nos rapaces, na parte asistencial. Eso non é nada fácil de contestar. Vos vou plantexar unha cuestión. A revolución dos primeiros 20 anos do século XX foi a publicación do Manual de Diagnóstico de Enfermedades Mentales, o DSM. Hoxe por hoxe estamos na edición 5. Por que foi tanta revolución? Porque por fin os psiquiatras sabían do que falaban uns cos outros. Hasta ese momento, para Freud, que estaba en Viena, el definía, por exemplo, o trastorno de ansiedade de unha maneira, pero o que estaba en París chamáballe a outra colección de signos trastorno de ansiedade. Entón non había maneira de avanzar. A mí me va ben tal cousa, a mí me va ben a contraria. Entón, no momento en que chegaron a un consenso e poderon decir, bueno, pois, tal cousa é así e tal cousa é asá, empezamos a poder avanzar. É unha cousa sencilla, non? Pero as comunicacións non eran as que son agora. Entón, cando temos que buscar de forma activa, temos que pensar, cando unha persona ten un comportamento anómalo ou unha desviación, non podemos ir a por ela, ten que vir ela a por nós. Ten que ver, como dicen en todos os trastornos, no DSM, un deterioro significativo de la vida diaria en aquellos aspectos pertinentes ao obxecto de estudio. Me seguides? Non é como buscar a unha determinada edad, por exemplo, que a cadera este no sitio. Eso facemos todos os días, os pediatras, porque sabemos que hai unha serie de cousas ao longo dos primeiros meses de vida que hai que buscar de forma activa nos nenos e nos físicos que poden identificar unha enfermedade concreta. Pero si cando hablamos de trastornos, hablamos de deterioro significativo da vida, terás que esperar a que che veñan a contar. Eso por un lado. Por outro lado, se há unha familia que non percibe un trastorno, ti lle dices que o seu fillo é un trastornado, vas a ter un problema de comunicación grave. Entón, o que máis podes ver cando hai algunha cousiña, vos poño un exemplo, por exemplo, retraso da linguaxe aos 2 anos, xa defínese como non poder facer palabras, non poder construir frases de alo menos 2, 3 palabras, non? Pois ti o anotas e te quedas aí, e sabes que de vez en cando tens que lanzar preguntas ao aire a ver que ven. E despois é posible que eso dé en algo, pero ese non é o momento de identificalo porque é inidentificable. Sí? Bueno, perdón por preguntar, sí, porque xa se dou por suposto que me enteñedes. Entón, ás veces, o que hai que entender é que a búsqueda activa de enfermedades que teñen que ser identificadas por terceiros pode generar un problema de comunicación entre os responsables sanitarios e as familias que o que fan é retrasar, se houbera máis adiante ese trastorno diagnóstico e perxudicar, por tanto, ao paciente. Este é un tema importante. No contexto dos trastornos, facer screening non ten moito sentido clínico. Ben, estrategias, búsquedas, tecnoloxía, dificultades de obter evidencias, trastornos. E agora como trasladamos todo eso a querer contestar unha pregunta de investigación? Vos vou propoñer unha e vamos a ver todo o que habería que rascar nesa pregunta. Esta é unha foto do homenaxe ao Holocausto na cidade de Berlín, un dos meus sitios favoritos desa cidade, e xa vedes que é un camino moi estreito. Pois nós somos as columnas de hormigón de diferentes alturas que hai alá, intentando acotar ben a pregunta para tratar de dar unha resposta. E despois vamos a levar esta pregunta ao ámbito de saúde infanto-xuvenil, porque hasta ahora hablamos de asistencia sanitaria, ainda non falamos de saúde infanto-xuvenil, e como podemos aproximarnos a contestar esta pregunta. Eu vos vou propoñer unha estrutura de pregunta pico. Eso que é? Vou ir para acá, despois volvo para atrás. Pico quere decir, é como se forman as preguntas de investigación, a población a estudiar. E vos suxiro en nenos en edad escolar. Entón, se vos pedir ahora ponerme a parir, pois vos deberías levantar a mano, polo menos, dicindo de que edad, que intervalo de anos,
Escolarizados en que? Repetidores ou non repetidores, non? Definir ben a población obxecto de estudio. Como mínimo se me ocurren esas tres, pero seguro que podemos estar 2 horas intentando definir a población obxecto de estudio, porque se poñemos edad escolar de 3 a 80 anos, pensar en Homer Simpson ali volvendo a secundaria, intentando aprender, como vamos a ter resultados comparables? Ben, a intervención, por exemplo, que utilizan medios digitais para aprendizaxe con supervisión directa ou limitación do uso. Tens que definir que é a supervisión directa, tens que definir ben que é a limitación do uso. Quero dicir que ten que ter un can ao lado todo o rato supervisando o que fai, pode lexear 10 minutos e se tes ganas de ir a orinar, podes ir a orinar e despois volver, que non se conectar a internet, me seguides. Hai que definir ben a intervención. Comparados, isto é máis fácil, a mesma poboación, pero que non usa, que non vai ser obxecto, desa intervención, e despois definir ben a O e de outcome en inglés, resultados, definir ben que vas a medir. Sí? Capacidade de aprendizaxe, dificultades de comunicación, e durante canto tempo. Porque tes que definir ben tamén o tamaño da intervención, o tamaño medido en efecto. En función de eso, meter máis nenos ou menos para poder medilo. E despois aislalos do resto da vida. Cuidado, porque se ti vas a medir o uso de un medio digital, por exemplo, para aprender, despois terás que evitar que ningún outro medio digital este presente ou non digital este presente na vida do neno. Nin a televisión, nin os Teletubbies, nin a Nintendo DS, me seguides? É moi difícil, francamente difícil, porque isto, unha vez máis, la vida mancha. Unha vez máis, la vida mancha. E agora me vamos para atrás, perdón, me he ido no palante. Entón, eu, cando intentamos implementar tecnoloxía en todos os ámbitos, esta diapa, prepareina para un congreso de ano 2014 de emerxencias. A Sociedade de Emerxencias Española chamase SEMES e me pedían que falara de tecnoloxía aplicada á reanimación cardiopulmonar. Entón, preparei unha estructura que tiña que pasar 3 filtros antes de aplicarlo. Primeiro, que fora seguro e viable. É dicir, se eu quero implementar tecnoloxía, miña población diana e todos os nenos galegos de 0 a 14 anos terei que poder facelo. E non mandarlle o 30% sí ou 70% non. Campaña de vacunación pública que só afecta aos nenos de Santiago. Hombre, moi pública non é esa campaña, vale para os de Santiago, pero o resto de Galicia que pasa con eles, non? Despois que a intervención tivera o potencial de ser relevante, porque senón para que a faz? Se vas a cambiar toda a túa maneira de facer as cousas, que valga para algo. E se pasabes esos 2 filtros previos, que fora aplicable. Entón, eu planteaba así unhas cuantas preguntas, non? Podería interferir na señanza, o seu uso é seguro, precisa alguén que o supervise, debe utilizarse mediante programas residentes, é dicir, como un lector de libro electrónico, non? O que a xente chama e-book, só ten un programa que é para ler. Pendiente de curva de aprendizaxe para utilizar ese dispositivo e se é necesario algún tipo de mantemento de competencias para poderlle seguir sacando valor, non? Entón, claro, despois ven como podes manexar toda esta dificultade, tecnoloxía que nos rodea a todos na vida diaria, non só nos nenos, sino os pais, os abuelos, todo o mundo. Cando un chega a un centro de saúde, mira unha sala de espera, a sala de espera dun hospital, a un aeroporto, a estación do AVE, a donde sexa, a probabilidade de encontrar unha persoa que está mirando, como estou vos mirando a cara a vos, está por debaixo do 30%. O resto da xente está así. Independentemente da idade. Os que non o teñen non o poden facer. Pero moitos que non o teñen están ao lado dos pais vindo o que sexa na pantalla. Isto podes facer calquera día ese experimento e veredes que non me equivoco. De feito, sabedes que unha das causas máis frecuentes de morte no mundo é o selfie. E non falo de broma. O selfie, saco foto, boto para atrás, hasta que caigo para atrás. Esos son datos. Entón, nese mundo tan cambiante, a Asociación Española de Pediatría publicou un plan digital familiar. Este é un resumen rápido do plan digital familiar, pero se entrades aos detalles, primeiro, está pensado para uso no entorno familiar. Isto é moi importante. E se vedes todos os detalles que aparecen no plan, veredes que o que lle dice aos pais, oi, estate cos seus fillos, preocúpate deles, cuídaos, axúdos a integrar o resto do mundo na súa vida e faino de xeito seguro.
non os deixes abandonados. Pero antes deso, mira, vos conto unha anécdota miña como pai, mal pai, horrible pai. Eu non me levo mal ca miña filla, gracias a Dios, agora ten 25 anos. Pero, claro, eu facía gardas, facía 6 ao mes, e Pilar, mi santa, facía outras tantas. E cando salías de garda en primaria, a diferencia nos hospitales, non libras as gardas. Entón estabas cansadiño. E María tiña para, pois non sei, 5 anos, ano 2004. 5 anos, naceu no 99. Eu chegaba cansado, feito polvo a casa, eran as 7, xa o día, claro, iba acumulándose os pacientes do día anterior, máis os nenos da mañá. E María tirando, lógicamente, volvía do cole e tal. Eu, Teletubbies, Tinky Winky, podería vos cantar perfectamente a canción dos Teletubbies. Era un mal pai, o estaba facendo adicta. Me seguides? Seguramente non está ben feito. De feito, María tiña... houbo que retirar algunhas cousas, non? Pero esa vida mancha, unha vez máis. Pero non había, todavía non existía no mercado ni o iPhone, ni o Samsung, ni Android, ni iOS estaban desarrollados. E, sin embargo, non creo que ver en conxunto, esa é a opinión propia, que ver en conxunto o Festival de Eurovisión, aunque o Festival de Eurovisión non se parece nada ao que eu coñecín cando vía con meus pais, sea algo malo. Xogamos, eu voto a un, ti votas a outro, interaccionar cos teus non debe ser demasiado malo. Unha vez máis, a tecnología é un obxecto importante, a técnica, é dicir, que faz con ela. E a nós, como pediatras, os pediatras somos uns bichos moi raros. Raros, non vou dicir o que ven porque non é propio. Pero somos tan raros que sempre somos extremadamente prudentes e intentamos non facer nada e cando temos que facer as cousas intervimos a saco. Eso dice todo o mundo de nós, os médicos de maiores, nuestros colegas. Por qué? Porque a maioría das veces os nenos son organismos tremendamente resistentes e que se van a recuperar solos. Pero cando se pasan o límite de autorrecuperación, se vale decirlo así, hai que axudalos e axudalos con enerxía. Pero o que debe regir nuestra intervención sempre como pediatras é a prudencia. Isto non é máis que un resumen do sentidiño. Prudencia, control, supervisión e, sobre todo, compañía. Os que xa vamos vellos, recoñecemos que o mundo cambia, e seguramente eu son tan vello que xa non me gusta o mundo no que vivo. Pero non quere decir que sea peor, quere decir que eu son vello, me seguides? Porque os datos son moitísimo mellores. Moitísimo mellores. No ano 70, o índice de analfabetización en España era do 25%. Ben, só con eso xa non hai máis que falar. Entón, vos recomendo novamente que vexades a charla TED de Hans Rosling. Creo que é moi ilustrativo. O cal non quere decir que non haxa que estar vixiantes e sendo prudentes. Ora, vos trouxen, xa entrando en materia, pantallas, aula infantil, tecnoloxía, como entrecruzan, non? Preguntas que poden surdir no ámbito asistencial, non? E que nos preguntan as familias. Por exemplo, sedentarismo. Cal é o principal risco de desayunar, comer, vendo a TV? Hombre, a ver, o que en Galicia temos unha cátedra de pediatría que é famosa en toda España, gracias ao profesor Peña Guitián, foi meu primer jefe. E despois veño Tojo Sierra, que falleceu recentemente. E se algo demostrou esta cátedra foi a asociación entre obesidade e sedentarismo. Entón, o principal risco do sedentarismo, aparte de outros moitos, pero o principal risco do sedentarismo, non ten dúbida ninguna, especialmente en idade infanto-juvenil, é a obesidade. É a obesidade. Entón, tamén outras veces dicen, vamos ir de viaxe longo. Está mal se lle poño unha peli? Non o sei. Como podo medir o efecto desa pregunta? Eu non podo contestar esa pregunta con ciencia, non sei se me estou explicando. Eu miro no Nelson, que é o noso libro de referencia, e miro tele e coche, e non ven. Entón, o único que lle podo decir a quen me pregunta é ti queres miña opinión? Porque ca bata posta non che podo dar un dato, en concreto esa pregunta. E me dice, sí, quero saber. Pois entón lle poño o exemplo. Cando facíamos un viaje largo, María 6, 7 anos, eu iba de taxista, porque atrás iban a nai e a filla vendo pelis, eu coméndome a carretera. Unha vez máis, seguro que son un mal pai, pero creo que non o fixen tan mal. De verdade, creo. Por lo menos, se se mide polo resultado. Alguén podería decir, se o pai fora outro, sería moitísimo mellor resultado. Seguro que así. Pero, bueno, eu non estou tan descontento. Bien, aquí entramos en cousas máis importantes. Mirade, esta pregunta, non? Es bueno ou es malo? Es bueno ou es malo? Unha vez máis, depende de como se usen e para qué. Pero vos vou poñer un exemplo que, cando vos falaba ao principio de empezar a presentación de RCP na aula, a colaboración que tivemos coa Consellería de Educación, nos levábamos un plan, RCP na aula, para os que non o coñecedes, o
o adestramento sistemático en nenos de 12 anos para aprender a facer reanimación cardiopulmonar. O fixemos sempre copiando de experiencias de outros países con profesores de gimnasia. Facían o curso de RCP, tiñamos un sistema de intercambio de bonecos, bueno, estaba bastante ben planificado, incluso moi ben, non? Entón, eu un día fui a falar con Eduardo Pérez Romero, que foi o noso primeiro colaborador de RCP na Aura de Lugo, hoxe en día retirado, ten un barco en Muros, comparte a afición do mar. E lle dixen, Eduardo, saliron 4 publicacións maravillosas en JAMA, que son as publicacións referentes co tema da reanimación, que dicen que facer unha técnica de roller refreshers é moito mellor para manter competencias na RCP. Roller refreshers, practicar cada 5 minutos cada 2 meses. Entón me mira así, de abaixo arriba, con esa sonrisa socarrona que ten, xa non se ten que peinar desde hace bastantes anos, rascándose así. Me dice, Luisiño, eso o levamos facendo aquí desde sempre. Cando nos aburrimos, collemos os balóns de pilates, veña, a facer RCP. Eu decía, coño, quen sabe enseñar aos nenos son os profes, non os médicos. Me seguides? Entón, en relación con esta pregunta concreta, aquí falou xente que sabe moito máis que a min do impacto da tecnoloxía, tanto José César Perales como Héctor Martín Ruiz sobre este tema. Non debería eu aportar nada que non teñan dito eles. Os expertos son os que son. E non por ser médico eres máis experto que o experto. Solo eres médico. Bien, fixe un experimento conmigo en relación con la pregunta 4. Pode modificar o comportamento? Sí. O comportamento se modifica para peor? Non sei. Por exemplo, eu estive collendo vídeos de YouTube, os vídeos cortos, estos de 30 segundos, non? Estive durante 2 semanas, cando chegaba de traballar, si salía na bici ou non salía na bici, íbamos a pasear os cans, non íbamos a pasear os cans, e despois me tiraba no sofá e poñía o ordenador nas rodillas, despois vos conto outra deso, que tamén é importante. E empezaba a ver vídeos de YouTube, e cando volvía a mirar o reloxo, habían pasado 3 horas. Aprendín algo, non? Bueno, si sei que hai un tío que levanta pesas que é tremendo, e que vai por os gimnasios meténdose coa xente porque é pouca cousa, entón estos armarios potentes que han tomado anabolizantes, ai, perdona, yo vengo a limpiar, non sei que, chega ali, levanta todo cunha man e todos quedan sorprendentes, e te ríes moito. O sea, eso vale para algo, non? Bueno, para entreterte tampouco é tan malo. Cando preparei o MIR, estudiabas tantas horas ao día, unhas 15 horas, 16, os últimos meses, non? Repasando a materia. Non era o Nelson, que é o libro de pediatría, sino o Harrison de medicina interna. Foi no ano 92, cando estaba preparando, o exame foi en outubro, e foron as Olimpiadas, acordareivos todos das Olimpiadas do 92. Eu non me perdín ningún partido de baloncesto, nin a final de balonmano, nin a final de waterpolo, vino todo, cos apuntes. Eu decía, como suspenda? Como suspenda? Como suspenda? Yo me suicido, porque habré suspendido por ver as Olimpiadas. E, sin embargo, non foi tan mala cousa. Non se pode comparar a un neno. Pero, onde está a atención, onde está a concentración, a tecnoloxía, para que se usa difícil obter evidencias. Ben, máis preguntas que nos hacen. Tecnoloxía e usos, isto é moi chamativo. Vamos a darlle unha volta pequena. Mirad, ao vídeo da parte de arriba, o señor este mirando o móvil, mentras un montón de balóns ao seu redor. Védelo. O vídeo está feito ca intención de decir todo o que sucede ao teu mundo ti te o perdes. Sí? Por lo tanto, te está secuestrando o dispositivo. Pero tamén se pode ver de outra maneira. Esa persoa, gracias a ese dispositivo, está recibindo unha información moi relevante para él, independientemente de onde se atope. E pode estar aí gracias a que pode recibir esa información. Fai 30 anos, tiña que escoller ou estás onde se produce información ou estás nese sitio. Hoxe pode estar ali. É unha maneira distinta de verlo. E despois, o de abaixo á dereita, da peli Lo Facto, ali a actriz Keira Knightley, seguro que a coñecedes, este é o momento en que unha vez que o seu mellor amigo casouse con ela, o amigo que lle pediu que fixera un vídeo da boda, no vídeo da boda só aparecía Keira. Pero o que fixo o vídeo non lle falaba nunca. Entón, el estaba profundamente enamorado dela, como outras persoas. Profundamente enamorado. E foi capaz de transmitir cun magnetófono, non sei se tedes algún outro pola casa todavía, eu teño un, e unhas carteliños escritos en blanco, o enamorado que está dela e que lle está dicindo porque son navidades. Tecnoloxía obsoleta, que comunica perfectamente. Non é a tecnoloxía, é o uso da tecnoloxía a clave. Ten un exemplo maravilloso de comunicación.
Poucos exemplos mellores que este se poden atopar. E, bueno, despois, no ámbito escolar, vos traxen aquí unhas cuantas cousas. Non vou entrar en detalle desto. Que si vos quero trasladar é que hai unha estrategia da Unión Europea para a digitalización do aprendizaxe. Tedes abaixo o link, supoño que a presentación estará disponible. Por miña parte, podes usar isto para o que queirades. Ao país de Europa que está máis digitalizado, Letonia, sin ninguna duda, ali xa teñen conexións de banda ancha en todas partes e tal. Non sei que vai pasar dentro de 20 anos, pero estou seguro que a probabilidade de encontrar un lápiz dentro de 20 anos no pupitre dun neno vai ser lápiz digital, probablemente sí, pero lápiz de carboncillo probablemente sexa non moi alta. Máis preguntas. ¿Qué sabemos sobre el impacto de los dispositivos de la salud en los niños? Se me ides facer esa pregunta, por favor, precisala. Volvemos ao de antes. Definídeme ben a pregunta de investigación e como vamos a facer esa investigación para poder imputar eso que nos preocupa tanto a todos, a min tamén, que os adolescentes durman mal pola noite, bla, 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 o dispositivo. Podemos argumentar, como fai unha epidemióloga moi recoñecida e moi boa do Reino Unido, que dice, si nada cambia a teu redor e cambiou unha cousa, os cambios que suceden nos efectos, inda que non o teñas controlado, se poden imputar esa cousa. Eso no ano 2000, cando saliu un traballo en relación con os modelos pediátricos en Europa, podía ser unha boa maneira de argumentar desde o punto de vista científico. Oxe, que a capacidade de computación hai que verlo de outra maneira. Si queremos investigar, tenemos que ser precisos. Porque senón igual decimos, de cada 10, de cada 100 accidentes de tren, o 99% das vítimas están no último vagón. E dices, pois que o quiten. Non? E xa está, xa non morre ninguén, que quiten o último vagón. Non? Ou senón, de cada 10 personas que ven televisión, 5, e todo o mundo esperando, e dices, son la mitad. Vale, e temos que obter datos de calidad para poder sacar conclusións que se poidan aplicar con seguridade. Porque, desde logo, o que non funciona ben é hoxe che dou de comer, mañá non che dou de comer. Hoxe che dou, collo unha estrategia de ensino e mañán a cambio por completo. Eso non ten moito sentido. Por que o fas? Non, porque hai moita alarma social. En base a que? Nós, como os que somos responsables, eu falo como pediatra, nada máis, deberíamos estar un pouco aillados dese ruído. Intentar rascar nos datos, inda que eu recoñezo que é cansado e ás veces podería utilizar outra palabra para definir esa expresión de cansado. Ben, que consejo darías para orientar o ocio, non o negocio, estudiar, dos nenos desde o punto de vista da salud? Están aí, é moi fácil, pero que nós non inventamos a pólvora. Simplemente é un compendio de sentidiño o plan digital. Non? Adaptarte ao neno e irlo introducindo no mundo que lle rodea. Vale tanto para a alimentación do primeiro ano de vida, cando decimos hasta os 6 meses lactancia materna e despois vai introducindo comida. Pois isto é o mismo. Tamén o subes ao coche cun así, hai que ser prudente. Prudente é razoable obedecer a razóns las mellores que teñas a disposición. As razóns científicas, as razóns de peso. Bueno. Bien, e esta é a pregunta, para min é a pregunta da millón, é a maneira en que nós, na maioría de nós, nos desempeñamos no día a día. Pois nós, insisto, somos clínicos, non educadores nin psicólogos. Como podo eu saber se meu fillo ten, ou se un neno ten un problema relevante? A que dedican os nenos o seu esforzo, fundamentalmente? Onde está o seu negocio? Nos estudios, non é? Nos estudios, en aquelo que require organización, esforzo, continuidade, sistematización e evaluación por terceiros. Os nenos, cando teñen problemas, no primeiro sitio que pinchan é nos estudios. E nos aí desencadenamos todo. No ámbito este dos trastornos, falo. Porque aí é onde... E dices, pero que podías haberlo detectado antes? Seguro que sí. Pero sei que se o fago así, identifico problemas de verdade. Non signos de alarma. Problemas de verdade. Entón é cando debemos intervir. Pero moitas veces o pinchado nos estudios non ten nada que ver ca tablet. E máis, a tablet pode ser a fonte de que haya un terceiro acosando. Que o acoso de antes que sucedía no momento do colegio, ahora sucede 24/7, pero a culpa da tablet, de verdade. O tablet aumenta a intensidade, pero se non hai acoso non ten nada que aumentar. Incluso poderíamos decir, axúdanos a detectalo antes. É unha maneira, estou dándolle voltas á mesma idea todo o rato, como veredes, vale? Entón, uso razoable, detección de
alteración significativa sobre a incidencia de adiccións, de trastornos e tal, falaronse a José César Perales e Héctor Martín Ruiz. Nos intentamos traballar máis ou menos, uns mellor, outros peor, seguramente eu sexa dos peores, dirixidos por este principio rector ou por esta idea. Claro que nos preocupa. Claro que nos preocupa. Claro que nos preocupa. Porque se vedes sabes, PubMed é un dos repositorios de búsqueda bibliográfica máis importantes do mundo, non? Cando un teclea Digital Addiction e ve o número de artículos publicados nos últimos anos, sabedes o que fai a curva, non? Podería ser adultos, podería ser, pero no outro lado da búsqueda, a captura da búsqueda, puxen tempo de pantalla dos nenos. E tamén vedes que nos preocupa moito. As evidencias, todavía hai que buscalas. De feito, temos problemas para saber a dirección das evidencias, moitas veces nos trastornos. É dicir, aquel que ten un trastorno por abuso de sustancias é porque ten unha personalidade que o fai vulnerable ao abuso de sustancias ou son as sustancias que convertiron unha persoa que non ten esa personalidade en adicto? Non? É unha pregunta interesante, non vos parece? Eu vos podería contestar en outras enfermedades que xa sabemos, por exemplo, que algunhas enfermedades mentales producen vulnerabilidade exagerada ao abuso de sustancias. E está ben establecido eso. Entón, haberá que ver, definir o sentido da relación. E pode ser bilateral tamén. E pode ser a unha edad de unha maneira ou outra de outra. Hai moito que investigar. E, mentras tanto, eu digo, isto está no ámbito médico, non? Innovar sí, pero evaluar primeiro. Ser prudentes. Que é un resumo da diapositiva que os poñía antes, vos acordades, cando vos decía do Congreso da Sociedade de Emerxencias, aplicabilidade, relevancia, viabilidade e seguridade. Isto é o mismo a hora de investigar e implementar novos dispositivos, por exemplo, electromedicina, non? E, mentras tanto, temos que ter prudencia e actuar, polo menos con sentido común. Eso non o debemos perder nunca. Se teño fame, como? Non? Ou intento comer. E se teño sede, bebo. Cando teño fame, non bebo. Ou non debería, tendo comida. E cando teño sede, non como, especialmente con sal. Entón, eu vos aconsello aos que teñades interés para recomendar a familias no ámbito familiar que revisen o plan digital, que seguro que os hai mellores, porque isto está feito collendo o plan digital da Academia Americana de Pediatría, cousas dos canadienses que teñen bastante, o chaman eles Task Force, se dedican a este tipo de temas de prevención, actividades preventivas na familia, e mirar, e veredes datos contraditorios en moitos casos. Cadádevos, rascade nos datos, nos números, o método, que é o máis importante dun paper, dunha publicación científica? Material e métodos. Eso é o primeiro que hai que ler, non o resumo, ou a discusión, porque se material e métodos están mal, non perdades o tempo lendo outro. Non? En nenos de 4 anos comparados con maiores de 90 anos, vamos a comparar a quen lle gusta máis ver Teletubbies. Hombre, non é moi comparable. E despois, o concepto de trastorno tamén ten un problema maior, que é o sesgo, ou, se credes, a variabilidade interobservador. Eu podo pensar que é un trastorno, e vos ser compañeiros de profesión e non consideralo así. E o pai tampouco. Entón, cando explota? Cando a cousa é moi chamativa. E, mentras tanto, prudencia. Para concluir, un pouco resumo da chapa da conferencia que teño dito, é que a tecnoloxía está presente e vai seguir estando, vos guste ou non vos guste. E que o mundo cambia, nos guste ou non nos guste, independentemente do número de canas que teñamos na cabeza e na nosa aproximación ao mundo real. Eu veño este fin de semana do Congreso Nacional de Pediatría, que foi en Córdoba, e ali era fácil identificar o rol de cada congresista, porque decías, se non ten aspecto de ter menos de 30 anos, ten que ser ponente, porque todos os congresistas eran ou residentes ou adjuntos novos. E o seu comportamento ao longo do Congreso é completamente distinto a que eu tiña fai 30 anos. E podo dicir incluso que a min non me gusta moito. Ou que é tan distinto que eu non me sinto próximo a eso. Pero eso non quere decir que sexa peor, quere decir que eu son vello. O mundo cambiou e eu percibo como alleo. Como meus pais percibían o noso mundo dos 90, 80, pensade nos 80, Casero e Fariña, ese mundo percibían como alleo. E seguramente meus avós os dos meus pais. Eso é natural, é a vida. É a vida. Non quere decir que sexa ni peor ni mellor. O mundo cambia. Pero cando miras os datos, volvendo unha vez máis a Hans Rosling, caramba,
O mundo ha mellorado. Pensade que en 1920 Estocolmo non tiña alcantarillas. 1920. Estocolmo non tiña alcantarillas. Ben, entón, a tecnoloxía axeitado a menores de edad implica a propiedade que lea, implica necesariamente a protección directa do menor porque ni teñen a patria potestad, controlando o acceso ao contido de risco. Parece lógico isto, non? Vos invito a que os saíres de acá ou cando vos aburrades, miredes as páxinas con máis tráfico de internet no ano 2023. Google primeiro, esa non conta, despois Wikipedia, non vos conto o que veña detrás, pero podedelo supoñer. Hai que controlar eso. Controlar eso porque hai contido que non deben ver os nenos pequeniños, non? E, sin duda, eu non sei que pasaría se na pandemia, pisos pequenos, pensando en Madrid, en concreto en Madrid, miña filla estaba estudiando ali naquele momento, ahora traballando, que hubiera pasado se a xente en pisos de 70 metros, chavales adolescentes, non? En edad de efervescer desde o punto de vista social e afectivo, lle cortamos a conexión a internet durante 2 meses. E se encampa a pasear. Vos acordades do confinamiento? Eu iba a traballar todos os días, eu non vivín a pandemia. E aún encima a pandemia aos nenos non golpeou especialmente. De feito, nas UCIs de pediatría había sobre todo ingresados adultos non moi graves en toda España. Que pasaría se lle cortamos o cordón umbilical co exterior? Non creo que eso hubiera sido moi boa idea, verdad? Independientemente de que ese cordón umbilical pode traer sangre, se a nai ten unha infección tamén pode traer bichos, como o cordón umbilical da vida real. Entón, eu o que vos digo, a conclusión, despois de argumentala moito, tendo intentado argumentala moito, sería que a prudencia aconsella manter a vixiancia continua, obter datos, medir, comparar e decidir. Moitísimas gracias. Bueno, todo o que queirades preguntar, eu desde as miñas limitacións intentarei contestalo. Grazas, Luís, pola conferencia tan equilibrada e polo punto de vista que vostede transmitiu. Quería preguntarlle, entón, que preguntas lle gustaría a usted ver respondidas desde a investigación que traten ese triángulo de tecnoloxía, saúde e educación? Eu, miña impresión, de ti, por favor, se alguén me vai preguntar sempre de ti, que me facedes máis vello do que son, que xa me vai chegando, cumplo 60 en uns meses. De mí depende a innovación, ten 60 anos, mal vamos, non? Entón, que ti me preguntas. Eu penso que podo contestar con outro exemplo. Ben, no ano 2008-2009 saliu publicado ao mercado un traballo sobre unha enfermedade mental coñecida na edad pediátrica, e sabíamos que ese traballo demostraba que cando esa enfermedade estaba bien diagnosticada había unha intervención farmacolóxica que cambiaba o pronóstico. Ben, entón estábamos todos moi contentos. O teu traballo é identificar perfectamente ese problema, das un fármaco e a cousa mellora. Que supemos 9 anos despois? MTA chamase o estudio, Multimodal Treatment ADHD. Que cambiaba de verdade o futuro, porque ti non o das para resolver mañán, o das para resolver o resto da vida. O futuro cambiaba cando os pais se implicaban. Entón, indo a túa pregunta, que estudio me gustaría a mí ver? Pois me gustaría facer un estudio que non se pode facer, que sería aislar os rapaces, ver a súa capacidade de aprendizaxe apoiada ou non por tecnoloxía e aillados do resto da tecnoloxía. Pero eso só vamos a saber cos anos analizando patróns de datos, como fai Google Translator, como fai Machine Learning, aprendizaxe automático das máquinas, que lle metes toda a información e te dicen o que fixo a retinografía era muller ou home. Porque non temos capacidade de facerse estudios ni esa computación de maneira intuitiva. Os médicos traballamos de maneira intuitiva, non sei se percibides isto, non? Nos vemos a un paciente que nos dice unha serie de cousas e despois exploramos, é certo, pero o 99% é entrevista. Eles che contan, ti intuyes, e a partir de aí dirixes o resto. Por eso, sin entrevista non hai acto médico. E tamén hai que tocar carne. Bueno, os pediatras, desde logo, sí, os adultos já son un poquinho distintos. Entón, a partir de aí, de maneira intuitiva, orientas o traballo. Ese é o punto que nos penso que podemos aportar. Cando, de maneira intuitiva, ti tes tantas variables ao tempo, e tantos hitos que poden cambiar ao longo dos anos, os pais se separan, os pais non se separan, os abuelos son adictos á tecnoloxía, bueno, tecnofílicos, non vamos a decir adictos, e non tecnofóbicos, como mides o efecto?
En concreto, que queríamos buscar, nós, como docentes ou responsables dos nenos, de implementar tecnoloxía no aprendizaxe. É imposible. Só vamos a saber cando podamos facer machine learning con eses datos. Vos conto, me vou outra vez do exemplo para ilustralo, non? Hai un neurólogo, eu algunhas destas diapas non o coñezo personalmente, pero espero que non me denuncie, porque algunhas das diapas é do discurso copieno de Nacho Medrano, que é neurólogo, subdirector do Instituto de Investigación do Ramón y Cajal, e ten unha empresa que se chama Savana. Savana. É unha persona espectacular desde o punto de vista da comunicación e tamén da tecnoloxía, non? Entón, Savana, nós temos moitos datos en Llanos sabedes o que é, non? A historia clínica electrónica que hai en Galicia. Aí está metida toda a nosa vida sanitaria. Pero non somos capaces de analizala, porque eu, por exemplo, escribindo na historia, se vides a miña consulta, co vosso fillo, vedes un día, tal, Luis, necesito que me eches unha mano, tal, te exploro, escribo, pero non son demasiado riguroso. Intento selo no que escribo, pero hai moitas outras cosas que non escribo. Escribo o que eu considero relevante. Pero eses datos non están categorizados. Entón é moi difícil analizar eses datos. Savana é unha inteligencia artificial que se mete nas historias clínicas e converte texto libre en texto categorizado. Eso despois se lle pode dar a unha máquina que cruce datos, busque patróns e obtenga conclusións para personalizar a medicina. Savana está introducida ahora mismo en 5 comunidades autónomas, en Andalucía mucho, en Madrid bastante, Cataluña empeza a introducila. Bueno, penso que o futuro vai un poquinho por aí e o mismo sirve para a investigación que ti me preguntabas. Sí, eu tamén teño unha pregunta. Falabas ao principio, non, de ir con sentidiño e con precaución, para evitar riscos potenciais que poda ter a tecnoloxía. E a miña pregunta é xusto ao revés. E os riscos potenciais de illar... De non facelo. De illar da tecnoloxía, de retirala... O risco de non intervención. Quer dizer, se a intervención é a tecnoloxía, o risco da non intervención é a illarte dela. Sí, en realidade sería unha intervención negativa. Non facer nada, sino illarte activamente da tecnoloxía. Un pouco que decías... Vale, xa entendín a pregunta agora. Eu sempre, intentando contestarte, o risco é a illarte. A illarte, miña filla non é especialmente disruptiva co uso do móvil. Vale, estamos comendo en casa, en líneas xerais non o ten encima da mesa, pero de vez en cuando o ten. Eso para mí é contracultural, porque eu non estou acostumbrado, ahora cada vez máis, encima da mesa, me seguides, pero eso, ela é unha profesional, ahora mismo está traballando en unha entidade de sociedades de capital risco, ela se dedica a facer os estatutos legais das sociedades de capital risco, traballa moi ben, a consideran ben, é miña filla, pero todo isto non ten nada que ver co vínculo. Non parece que o móvil xa limitado. Cando ten que focalizar a súa atención, é capaz de focalizala, pero se aillamos da tecnoloxía, ela non podería estar no mundo, ni no traballo, ni conectada co seu núcleo afectivo. Se quixera estar cos seus amigos todo o rato, teria que estar en Madrid, non podería ver un día cada mes a casa estar con nós. Non sei se ten moito sentido vivir a espaldas do mundo. O que hai que facer é que o mundo non te agreda. Vivir dentro do mundo, pero protexerse dos riscos do mundo, o que hemos feito ao longo de toda a historia, con maior ou peor fortuna, non? Non sei se teño contestado, Fátima. Temos unha pregunta dun compañero da rede que di cada curso vemos nas aulas máis casos de TDA, casos de ansiedade, rasgos depresivos, etc. Hai algunha evidencia médica de que unha posible causa sexa o uso abusivo de pantallas desde idades temperás? Ben, habría que definir primeiro que quere decir abusivo. 4 horas a semana, sabes, por exemplo, eu teño un iPhone, te fai un reporte cada semana do número de horas que usaches, que é abusivo e quen non e quen o di. Onde está o punto de corte? Onde está a síntota que fai que hasta aquí todos vamos ben e de repente se dispara, non? A incidencia de patoloxía neuropsiquiátrica. Dito eso, volvo a repetir o que dixen antes, onde está a dirección da relación? Antes, cando vos decía, ahora que me pregunta a persoa, non, o abuso de sustancias, está ben establecido, bastante ben establecido, polo menos que a evidencia que había disponible cando se publicaron os papers, que son ano 2009, 10, 11, 12, etc., a relación entre ter TDA e ter accidentes de tráfico, falta de control de impulsos, entre ter TDA con un perfil inatento, máis interiorizante, a ansiedade, e ter adiccións ao uso de sustancias para calmar a ansiedade. É o que se chama comorbilidade, non? Pero, ao revés, eu non o vin escrito en ningún lado. Entón, en relación co uso abusivo de pantallas, e acotando ben abusivo a que é abusivo,
habería que facer un estudio que o amose. O disponible ahora mismo non parece que teña unha relación directa e, sobre todo, que non parece que haxa onde está o sentido da dirección. Non sei se contestei a pregunta. Non nos din nada, entón supoño que sí. Pois, por a miña parte, unha vez máis, bueno, espero que diga Fátima, despois digo eu. Non pode pedirte. Bueno, moitísimas gracias aos que estades aquí, espero que, polo menos, non axades pasado un mal rato, e que algunha idea vos poida valer para os próximos días, semanas ou cando sexa, aunque solo sexa para ir ao cuarto de baño e meter a idea ali no que hai no baño. Moitas veces decimos que cando vas a aprender algo que aprendes nese contexto, un curso, unha formación tal, é moi contracultural contra o que ti pensas, o que fase un caixón na cabeza para meter durante a duración desa formación o contido aí dentro e non pelearte con ninguén, e cando sales, colles, pechas ben a porta e colles a habitación e tírala a papelera. Non me parece mal que se faga eso. Nos, como vedes, eu intentei non vos trasladar ningunha certeza, como cando me pedía Conchi, me pedía que dixera máis ou menos de que iba isto, non? Eu lle decía, bueno, vou tratar de trasladar máis preguntas que respostas, porque o que temos sobre todo son preguntas. Por eso o foco está na prudencia. Moitísimas gracias. Bueno, creo que un forte aplauso a Luís. E pola nosa banda, polo que toca este segundo ciclo de Cultura Científica deste ano 2024, deste curso 23-24, non nos queda moito máis que decir. Solo comentarvos que sabedes que as conferencias do ano pasado están sendo procesadas e en breve estarán disponibles en unha lista de reproducción en YouTube, aínda que están xa disponibles pois no formato no que as emitimos en directo, pero bueno, cos seus subtítulos e demais, que o libro coas conferencias do ano pasado está xa publicado, que está en papel, que está nos centros educativos e nas bibliotecas públicas e que hoxe creo que non deu tempo, pero mañán pasado estará na libraría institucional, de maneira que é accesible en PDF para calquera persoa, e sabedes que é unha edición ademais bilingüe, polo tanto, os que nos vedes desde fora de Galicia, que sodes uns cuantos, podedes acceder a esa publicación e coñecer todas as conferencias do ano pasado, e que o mesmo se vai a facer coas conferencias deste ano. Esperamos, ademais, ir esta vez un pouquiño máis rápido, porque, como ben recordou Luís durante toda a charla, a vida mancha e, ademais, ocupa un montón de tempo e non foi posible ter as do ano pasado tan rápido como nos gustaría, pero as deste ano sí que van a coller verdadeira velocidade. Non nos queda, entonces, nada máis que despedirvos. Esperemos que ata o ano que ven estamos convencidos de que cando pase o verán e teñamos disfrutado e casi esquecido, porque no verán pasan moitas cousas, todo o contido das charlas deste ano, volveremos a vernos aquí en un novo ciclo de Cultura Científica, no que seguiremos avanzando en pensamento crítico, en coñecemento de ciencia e tecnoloxía e en moita innovación con sentidiño. Ata o ano que ven, moitas grazas e bo verán. Gracias.